Sí. Ben, bo día, estamos aquí para dar comezo a unha actividade que chamamos Consumo e Sostenibilidade, os desafíos do transporte e a industria da moda, que organiza a sección de Ciencia, Tecnoloxía e Sociedade do Consello da Cultura Galega, e máis en particular coordina Yolanda Casal, que me acompaña, e María Loureiro, que tamén nos acompañará ao longo da xornada de hoxe. Non? Lamento que por razóns perfectamente justificables non poida acompañarnos nesta inauguración a coordinadora da sección, Elena Vázquez Cendón, pero dunha maneira ou outra estará connosco, como está tamén detrás da organización desta actividade que damos comezo. Non? Desde logo non é a primeira vez que desde o Consello da Cultura Galega poñemos o foco sobre o problema da sostenibilidade, por non remontarme a actividades no pasado organizadas tanto por esta mesma sección como pola sección de pensamento a través dos sentidos da cultura e outro tipo de actividades, por centrarme só no ano 21. Xa no mes de febreiro tivemos lugar unhas xornadas que chamamos Futuros Presentes, que consistían realmente en conversas de arredor da cultura e a sostenibilidade. Non? E logo no mes de xullo fomos presentar á Praza de Monterroso, para colocar no corazón de Galicia, pois un informe que tamén tiña ese mesmo título, Cultura e Sostenibilidade. E hoxe, xa a piques de rematar o ano, temos esta outra xornada que ten un enfoque bastante diferente dos anteriores, na medida en que, desde a ciencia, pon o foco sobre dous aspectos que a todos nos preocupan, non? Un que ten que ver coas consecuencias do transporte, polo tanto, o impacto que o propio transporte de mercadorías para o consumo, consumos non sempre feitos de maneira adecuada, debo decir, a degradación que iso pode producir sobre o medio ambiente, con consecuencias que logo van moito máis alá diso, naturalmente, e, por outro lado, sobre os propios sector da moda e en que medida tamén o consumo en moda, e ligado tamén, efectivamente, co feito de que moitas veces se trata de produtos de non proximidade, con frecuencia son de non proximidade, como iso tamén pode repercutir sobre unha falta de sustentabilidade. Non digo nada máis, agradezo a todos os relatores, os 4 relatores, que aceptasen o noso convite para, desde os distintos ámbitos científicos de cada un ou profesionais, achegarnos o seu coñecemento. Agradezo naturalmente as dúas coordinadoras da actividade, o empeño que puxeron nela, e a todos os que nos están a seguir, tanto en presenza aquí na sala como os que o están facendo a través de internet ou que o farán no longo do día de hoxe ou no futuro, o interese por esta actividade, e tamén que, ademais de participar en como voces dentro da xornada, que o fagan tamén coa súa reflexión e que, de alguna maneira, se é posible, contribúan nos debates a que a reflexión se faga con máis vimbios, de maneira máis plural, de maneira máis participativa. Moitas gracias, e dou a palabra a Yolanda como organizadora. Bo día a todo o mundo. Imos comezar cun primeiro bloque dedicado ao transporte. Decidimos comezar con esa parte porque entendemos que é un eixe transversal a todo o que ten que ver con consumo e sostenibilidade, que vai ser o tema ao que queremos dedicar cando menos unha segunda xornada na que falaremos tamén da industria da alimentación.
Para falarmos do transporte, contamos en primeiro lugar con Miguel Pazo Soutón e despois falará Antonio Lucio. En unha segunda parte desta mañá, centrarémonos no mundo da moda da man de Violeta Bouzada, que é membro do colectivo de moda sustentable galega Cento, profesora de moda e tamén promotora dunha empresa de moda sustentable, We Jane. E despois escoitaremos tamén a Tatiana Suárez falándonos do traballo que se está a facer en Adolfo Domínguez de cara a levar a cabo unha produción de moda máis sustentable. Comezo xa presentando a Miguel Pazo Soutón, que nos vai falar de mobilidade dende unha dobre perspectiva, vai nos poñer un pouco en situación sobre o que implica a mobilidade actual, tanto de mercancías como de persoas. Miguel Pazo Soutón é profesor de Xeografía da Universidade de Santiago de Compostela e director do Centro de Estudos de Investigacións Turísticas da mesma institución, onde coordina, entre moitas outras cousas que fai, o Máster Oficial de Planificación e Xestión Territorial. A mobilidade é unha das súas liñas de investigación dende que comezou a investigar. De feito, a súa tese dedicou á mobilidade de persoas no Eixe Atlántico, que vertebra a vida de tantas persoas, entre as que me incluo, e ten investigado non só na Universidade de Santiago de Compostela, senón noutras institucións internacionais como a Universidade de Waterloo en Ontario, o Instituto Noruegués de Desenvolvemento Regional Urbano, a Universitat für Bodenkultur de Viena ou a Universidade de Viño no veciño Portugal. O seu relatorio ten un título moi suxestivo, repensar a mobilidade nun contexto de crise, prácticas sustentables, novas enerxías ou de crecemento. Eu, se me permites, vou quedar con esa segunda parte do nome do teu relatorio como retrouso que creo que nos pode valer para toda a xornada. Cales son as solucións? Cal pesa máis? Ben, pasamos a escoitalo e de novo moitas grazas a todo o mundo por estar aquí e tamén ás persoas que nos están a seguir ou que nos van seguir cando poidan a través de internet. Moitas grazas. Entón chamamos aquí a cabeceira a Miguel porque realmente cada onde enfoca máis directamente a cámara.